O mar é duro. O mar é duro. O mar non vale calquera. O mar é moi duro, principalmente no inverno. Pero bueno, xa estamos, témolo na sangre, ahora xa está. O neniño que ven o cocón a comer os nenos que non dormen non, que non dormen non, que non dormen non. Pesco con nasa do pulpo, un armazón de hierro forrado cunha rede plástica, e leva unha boca, e esa boca despois metémoslle unha petaca, que é onde vai o cebo enganchao. No cacharole, o neniño que che darote. Pois será polo cheiro, penso que lle cheira o pulpo, entra aí, e cando está a comer, quédase aí, e nós recollemos as nasas e levantámolas, e o pulpo está dentro. E unha vez que atura, chegas á lonxa, e á tarde subasta a lonja, subasta o pulpo. O neniño é teu pai quen é, un mariñeiriño traballa bufé, traballa bufé, traballa bufé. O neniño é teu pai quen é. Gústame moito traballar no limpo porque o pulpo do limpo come moito marisco. Entonces está moito máis gordo co da pedra. O noso produto é moi bo. Xa che digo, é polos pastos. Ten un plancton moi rico porque as illas son riquísimas en todo. E nótase o comprador págacho máis porque sabe que é dunha zona rica. Eu normalmente ando sempre en Ons, aunque e Cíes teño traballado tamén moito, pero ahora levo así unha época que traballo aquí moito na Udra. É moi rico un pulpo calquera das tres zonas. O neniño é teu pai quen é, un mariñeiriño traballa bufé, traballa bufé, traballa bufé. O neniño é teu pai quen é. Veño dunha familia de mariñeiros, meu avó era mariñeiros, meu pai mariñeiro, e eu sigo coa tradición de mariñeiro. Empecé moi novo, con 13, 14 anos empecé a andar ao mar con meu pai a xogar e tal. Ser mariñeiro, ben que hai que vivir, a min gústame, non me gusta outra cousa. E fun mariñeiro, xa che digo, serei mariñeiro, gústame. Disfruto co meu traballo. Penso que nacín pa isto e non me podo queixar.